Sì, in Spagna, Alemagna. Deutsch. Fuori, separatista, fuori! Bueno, pues o motivo da concentración era manifestar abertamente o noso rexeitamento á presencia da señora Merkel e do señor Rajoy aquí en Galiza, non directamente polo que les representan a título personal, que efectivamente tamén, porque non son máis que nada máis que uns mercenarios ao servicio do capital financeiro, senón para denunciar tamén o modelo de sociedade e o modelo económico que les representan, esa Europa profundamente antidemocrática. Non hai máis que ver o tratamento que se nos deu por parte da policía intentando impedir que nos pudéramos manifestar, e a maiores unha Europa, unha Unión Europea, pois na que se fomentan políticas regresivas, políticas de recorte de dereitos. Unha Europa que se vai no camiño de intentar desmantelar o chamado estado do benestar en beneficio do capital financiero, unha Europa na que se especula ca débeda pública mentre se eleva os estados da periferia de Europa prácticamente a unha situación de quebra, co conseguentes consecuencias para un sector moi amplo da población en niveis prácticamente de pobreza, é dicir, unha Europa realmente ao servicio dos mercaderes, ao servicio do capital especulativo, e non en unha Europa ao servicio da clase traballadora, e unha Europa onde realmente se respete os dereitos das nacións que formamos parte da mesma. Bueno, pois un pouco esta era a nosa finalidade de chamar hoxe aquí esta concentración. Entendemos que é unha cuestión de dignidade, non se pode permitir que as políticas que nos proveñen da Unión Europea, pois os seus mandatarios, os máximos representantes desas políticas tan antisociais, se pasen pola nosa cidade sin que haxe unha manifestación clara de rexeitamento o que son eles e o que eles representan. Entón, nese sentido, estamos satisfeitos. Parece-nos que houve unha resposta moi digna aquí en Compostela. Non? Nos queremos cargarnos a señora Merkel e o señor Rajoy porque nos está roubando as nosas pensións. E isto é dunha injusticia. E eu pregunto-vos se é democracia o feito de porque veña a visitarnos a emperatriz Merkel esta cidade esté auténticamente sitiada pola policía impedindo o acceso de multitude de cidadáns ao casco vello e retirando faixas, retirando cartaces a colectivos sociais agredidos polas políticas que se están practicando. Pensan que Galiza non existe, pero Galiza non é España. Si queren, decimos en alemán, Galicien ist nicht Spanien. Galicien ist nicht Spanien. Somos un país, somos unha nación. Non necesitamos a Merkel, non necesitamos o goberno, porque están cheos de roubarnos, de roubar a xente traballadora, de quitarnos traballo. Pretenden quitarnos a nosa dignidade e non lle lo vamos a consentir nin a Rajoy, nin a Feijó, nin a Montoro. Teñen un sillón demasiado quente e os vamos a quitar das poltronas. Nosa clase traballadora vamos a seguir polas rúas.